historia contemporánea do país. Non estamos diante dun préstamo, tampouco estamos diante dun rescate, estamos diante dunha intervención total, dunha perda da soberanía que antes estaba longe da nosa terra, agora o epicentro da soberanía está todavía máis longe. Vou proceder a ler o manifesto contra o rescate. Amigos e amigas, queremos expresar hoxe aquí a nosa xusta indignación e a nosa firme oposición perante o resgate ao Estado español. Este rescate é un saqueo ao povo, é unha monumental estafa. O rescate vai significar a entrega de 100.000 millóns de euros á banca para que esta poida pagar as súas débedas e sanear os seus balanzos. Será o povo que pague a factura, de forma tanto de xuros abusivos como de novos recortes e de novos ataques contra os dereitos sociais e nacionais de Galicia. Chove sobre mollado. A banca privada xa recibiu do Estado español 150.000 millóns de euros dende que comezou a crise. E ese diñeiro non foi empregado para reactivar a economía, senón para que os bancos continuasen coas súas actividades especulativas. Así, sustituíron a burbulla inmobiliaria por unha nova burbulla, a burbulla da débeda. É un roubo e tamén unha burla ao povo, porque o goberno do señor Rajoy ten a enorme caradura de tentar vendernos esta estafa como un grande lobo. Un poderoso aparato de propaganda do que infelizmente fan parte a DVG e a Radio Televisión e a Radio Televisión de Galicia. Pretende enganar a sociedade con mentiras masivas sobre o rescate. Queren facernos creer que o rescate non vai levar aparellados novos recortes dos dereitos sociais. Mais a sociedade debe saber que a Unión Europea vai por durísimas condicións a cambio do rescate da banca. Durísimas condicións non para a banca, senón para o povo. A suba do IVA, experimentos aínda máis baratos, máis copagos sanitarios, menos profesores, máis nenos e nenas por aula, o adiantamento da jubilación aos 67 anos. Durísimas condicións que ameazan tamén con levarse por diante o sistema financiero galego. A Unión Europea quer novas fusións, ou seja, o plan é que Nova Galicia Banco sexa absorbido por bancos. Saquean o noso acordo e o presidente da Xunta de Galicia aplaude aos traballadores. Amigos e amigas, a sociedade ten dereito a saber que o Estado español si está intervido de facto e debe saber que as finanzas, a economía e a fiscalidade van estar dirixidas pola troika do Banco Central Europeo, o Fondo Monetario Internacional. Intereses da grande banca que poderán continuar a funcionar como viña funcionando. O único que lle interesa a troika é que a misma que parece capital privado. Por iso, mirando por os nosos dereitos laborais, a por a nosa pensión, a por a nosa educación, a por a nosa sanidade. Amigos e amigas, o goberno do Rajoy non ten legitimidade democrática para actuar como está a facer. Non se pode comprometer o benestar do povo sen abrir un profundo debate social. Exiximos ese debate con toda transparencia. Exiximos o dereito a decidir. A sociedade ten dereito a decidir se aceita ou non as condicións que lle pon a Unión Europea ao Estado español, porque vai ser a sociedade que pague a conta. Iso, en democracia, chamase referéndum. O BNG pide ese referéndum, un referéndum sobre o rescate, un referéndum para restituirmos a democracia do Estado. Tanta nada desde que estourou a crise, para decirmos non ao rescate. As políticas do rescate xa vimos o que deron de si en Grecia, Portugal e Irlanda. Aprofundaron a recesión, criaron máis sufrimento social, máis paro, máis destrucción do aparato productivo e máis desigualdade. Queremos referéndum e queremos que se desouren as responsabilidades da enorme catástrofe social que vivemos. Non se poden criar buratos tan gigantescos como xerados pola banca privada, buratos que temos que pagar entre todos, sen que se identifique aos responsables. Por iso, o BNG volta a solicitar a constitución de comisión de investigación, quer no Parlamento galego, quer no Congreso. Que se reforme, se for preciso, o Código Penal, pero os responsables teñen que ser investigados. Caso de que o PP continúe vetando estas comisións de investigación, o BNG promoverá unha auditoría social para que conozcamos como llegamos a aquí, en que estamos realmente nosotros o sistema financiero, en que tipo de políticas provocaron a crise. Porque outras políticas son posibles e existen. Hai alternativas. As do BNG, políticas e alternativas que
democráticas porían fin ao saqueo ao povo que querían justiza social. Fronte ao dominio da banca privada, só interesada na especulación, banca pública galega para reactivar a economía e criar emprego. Fronte a un Banco Central Europeo que é o corazón da especulación financeira na Unión Europea, un novo Banco Central Europeo ao servicio dos povos e non dos bancos. Fronte ao dominio imperial da Alemanha dentro da Unión Europea dos Estados, a soberanía dos povos como Galiza para construir unha nova Europa, democrática, social, das nacións. Amigos e amigas, é preciso levantarnos fronte a este novo roubo ao povo. A crise debe de pagar